do ano 2001 e coordinadora da Biblioteca Sapo do IES Espiñeira en Boiro, onde leva facendo estas labores de coordinación da biblioteca durante os 2 últimos cursos. Yolanda é mestra de Pedagogía Terapéutica e coordinadora de Bibliosolanas, a Biblioteca do Ceipa Solanas, na Guarda, durante 9 cursos. Este colexio de educación infantil e primaria é un centro día punto 3, unha biblioteca referente na súa zona, exemplo de boas prácticas, unha longa trayectoria no programa Plande, do que forman parte dentro do ano 2009. As dúas veñen hoxe con ganas de compartir con todos nós as experiencias nas distintas bibliotecas escolares nas que traballaron, que falaránnos de modelo de biblioteca escolar, e contaránnos un poquinho como coordinan os seus equipos, como implican a todo o alumnado e o resto da comunidade educativa nas distintas actividades de dinamización e, en definitiva, de como as bibliotecas dos seus centros educativos se convertiron no corazón dos centros de ensino nos que traballan. Paso a palabra a Yolanda. Aniversarios, por exemplo, Roald Dahl, pois tamén. Vimos que había nenos que sí, en infantil, moi ben, coñecen contos clásicos, pero chega unha idade que deixaban de ler contos. Pois imos facer un proxecto de contos, vale? Entón, vos vou ensinar a nenos. Mira, tedes unhas carpetas que as miñas compañeras de equipo directivo están aquí moi amablemente, me van a repartir por aí, para que vades vendo, porque a todo non me vai dar, vale? E algunha cosa os vou ensinar así, vale? Ben, vou empezar por o programa ACE, que xa estábamos inmersos nel, a agrupación de redes de centros educativos era do Ministerio e duraba 2 anos, vale? Entonces, saí todo dende a biblioteca. No ano 2008 ata 2010, dos cursos escolares, participamos con Madrid con Zamora no proxecto do Río Mar Lere de Escutar. Era todo un percorrido dende o Manzanares, o Río Douro, ata chegar ao Miño. Entón, para o noso alumnado foi excepcional, porque fixemos intercambios con eles, teña unha boa dotación do Ministerio, se viña
espectacular. O resultado final dese proxecto do Río Mar e de Frutar era todo enfocado a lecturas. Era a diapositiva anterior, esa oca xigante con todas as portadas dos libros que lemos entre os 3 centros. Vale? Esa oca sigue funcionando, a sacamos o gimnasio de vez en cando, porque costa moito como desenvolvela, vale? Les gusta un montón, entón había preguntas sobre os libros, bueno, esos rapaces que eran xa son universitarios, vamos, a recordan como un gran proxecto, porque foi sair da Guarda, cara a Madrid, cara a Zamora, e, bueno, pois, tiña as súas ventajas. Compartimos un montón de materiais, con videoconferencias, fixemos no Río Mar todas as portadas, e logo, no ano 2011, volvemos a embarcar en outra, descansamos un ano, e estivemos con León e con Murcia. E aí fixemos un proxecto de música, de clase tradicional, de instrumentos. Bueno, o resultado final de todo ese traballo pois foi, pois vedes, a investigación de todos os instrumentos, todo o regional galego que viaxou hasta León e hasta Murcia. E eles con nós tamén. Vale, tenemos que decir que nos proxectos, bueno, visitas de cantautores guardeses como Tino Baz, de xente que estaba moi ligada ao mundo na Guarda en cuanto a bailes típicos, como Samaraina, bueno, hai moita diversidade, a verdad, é como pequeno, unha vila pequena, pero ten moita diversidade en canto a cultura. Vale, nese ano intermedio, pois decidimos facer a fábrica de emocións, vale, foi 2010-2011, e aquí vos quero contar que todos os nosos PDI están ligados ás actividades de todo o curso, vale? Dende Entroido, Día da Paz, Día dos Dereitos, os trouxe unha mostra de cada proxecto de algo, vale? Exposicións temáticas, a decoración do centro, todo vai en torno ao PDI. Por exemplo, naquele ano, tenes aí nas carpetas un traballo, por exemplo, había traballos de emocións. Sempre hai un pasaporte lector, que tamén vos vou ensinar. E nese ano, pois, o Entroido foi dos dones e donas, de Don Gelido, tal, segundo as emocións. Toda a parede da biblioteca que debe sair era a fábrica de emocións, cada curso traballaba unha, e con eso fixemos tamén o calendario de emocións que estaba na entrada do folio. Vale? Entón, cada curso traballou pues, de diferentes xeitos todas esas emocións. Logo chegou o proxecto de contos, que este se encantou, vale? Entón, fixemos moitos traballos sobre os contos, os tedes nas carpetas, para que os nenos, pois eso, que non se perderan, porque si sabían os típicos, Carapuchiña, Blancanieves, e en infantil se traballa un montón, pero logo chega a primaria e parece que deixan de ler esos contos clásicos, non? Vale, pois tedes aí unha táboa onde poñemos que actividade fixemos con cada conto, vale? E esas actividades logo formaban parte do pasaporte lector, que logo vai saber un apartado de pasaportes. E entón, eu que sei, desde unha sinxela sopa de letras, que está aí no dossier, desde barquiños de papel que se vai en el chumbo, con Aladino e a lámpara maravillosa, trouxeron obxetos da súa casa que tiveran relación co conto. Vale, entón, temos unha exposición. Mira, aí se ve un pouquinho, pero a mesa era tan grande con cousas que non tal. Os traballos, había con solapas, había traballos, por exemplo, Hansel e Gretel para facer en modo así, vale? Sempre todo adaptado a infantil e a primaria, vale? Para que todo o mundo pudiera traballar, adaptado aos dous niveis. Ben, logo chegou Nenos e Nenas do Mundo, vale? Aí vimos, pues eso, que había que ver que a realidade da Guarda pues, sale máis de ali, máis de España e máis de todo o mundo. Entón, dixemos, pues veña, presentamos o proxecto Pumi Movie no Salón de Actos, sempre o facemos presentar o proxecto ao principio do curso, e cada representante da clase recolleu a súa bandeira, según o que lle ia a tocar, traballar, recibiron estes sobres, onde había toda a información que tenían que investigar, vale? Desde, pois, onde estaba o seu país, había este mapa na entrada do cole, onde aí, cando tiñan que buscar que país chegou a eles, que era Groenlandia. Entón, pois nada, foi un proxecto moi bonito, porque logo en Entroido fomos desplazados cada clase do seu país,
descubriron pues eso, que comían, onde vivían, un montón de cosas como que abriu as portas ao mundo. Vale. Chegou ano de Roaldán, había que traballar Roaldán, vale? E fixemos, pois, eso, o mundo de Roaldán, pero sobre todo centrando o proxecto en Fábrica Fábrica de Chocolate. Tamén é certo que cada aula traballou un libro diferente de Roaldán. Estaban repartidos, vale? Cada titor escolleu o que quixo, traballaron para expoñer de logo os demais todos estes contos, vale? Tamén facemos concursos, tanto de escritura como de ilustración. Por exemplo, hai caricaturas de Roaldán. Esa é a coordinadora de libro era Elena e esos son os añadores das caricaturas. Tamén, coa apertura de libros solanas, da biblioteca cada curso, entregamos un agasallo. Entón, ese ano era unha páxinas con forma de tableta de chocolate. Vale? Sempre, lles encanta vir á biblioteca e coller de outros anos. Vale? Sempre es como, ese primeiro aquí era moi pequeno, pois, collen, sempre hai de outros anos todos. Vale? Tamén un proxecto moi bonito, vale? Centrarnos nun autor. Cada clase investigou algo sobre o autor, en canto a súa vida, pois a ver, a súa vida, por que escribía, en que anos escribiu, cousas, ao mellor, non tan unha biografía como o seu compañeiro de traballo que era, amistades ilustres que tivera o autor, tempo libre para que facía as súas aficións. Bueno, tamén foi esa maneira de ver. Seguimos. Vale, os mestres, por suposto, sempre participamos nese entroido e ese ano fomos todos de Willy Wonka. Vale? Sempre é unha implicación moi grande, tanto dos mestres como das familias. Hasta que chegou o COVID, viñan a colaborar en facer os disfraces, porque moitas veces plástico non, se non hai outro remedio, e entón eles veñan a biblioteca e sí que axuda a montar caretas. Un ano fomos de onde está o boli e unha profesión de estar boli no cine en ET. Vale, pois eles viñeron a facer nas bicis da casa, a caixiña, co ET, son moi colaboradores, vale? Les gusta un montón. Os profes sempre estamos aí. Este entroido foi tamén moi bueno. Temos moi bons recordos de todos. Vale, como os decía, chegou ano do cómic, porque era unha das seccións que tiñamos como moi pobres. Hai que, pois, banda deseñada, non temos muitas cousas, pois vamos a facer o cómic. Todas as portas das clases estaban, esa porta da illa da biblioteca, e estaban, pois, eso, con algún superhéroe. Escolleron cada uno o que quería presentar os demais, entón había desde Superman, os Picapedras, Zipizape, Mortadelo e Filemón, Batman, e nunha clase investigou superhéroes en xeral. Vale? Pois este é o resultado final dese proxecto de infantil. Vale? Fixeron un libro de cómic onde eles eran, vale, os que salían no cómic, e quedou moi bonito. Vale? Todos os traballos finais están na biblioteca, vale? Les encanta vir a ver que fixemos outros anos e a recordar.
Vale. Pois cada ano que comezamos un proxecto hai un vídeo onde se amosa como en ese a celebración de bibliotecas escolares, o 24 de outubro, onde repartimos as mochilas viaxeiras, hai un agasallo de apertura, vale? E este ano foi Mulleres Creadoras, pensamos en que, bueno, moitas veces traballamos outras cosas e non nos centramos no importante, e este proxecto foi super bonito porque nos deu para descubrir, pois eso, moitas mulleres, como por exemplo esa que nos chamaba moitísimo a atención, que esta muller que inventou o limpiaparabrisas. Entón, todos estaban agallados de que unha muller inventara pues, algo como que usamos ahora e que faríamos sin él nos coches, vale? Investigaron moitísimo, traen moitos traballos de infantil, porque moitas veces, como sí, claro, en primaria podes tirar, escríbele, pero en infantil tamén se pode facer. Entón, para que vexades, pues, que eles, pues, coa súa letra, copiando e en trociños, tamén fixeron a súa investigación sobre o nariz, vale? Viste no vídeo que sempre decoramos a entrada con este super cartel, era dun calendario do STE, dedicado a mulleres, e fixemos un super póster en 100 folios, nada, unha aplicación que te saca e non me montamos. Pero aí estivo durante todo o ano e a verdade é que motiva a ver, vale? Aproveitamos sempre a entrada para eso e logo a parede da biblioteca do pasillo do corredor para poñer os traballos finais. Vale, perdón. Esperad un segundo. Vale, vou pasar para que non empece o... Mirade, nese proxecto de Mulleres Creadoras fixemos este caderno de investigación que está por aí nas carpetas metido para que vexades. Entón, todos os cursos tiñan este caderno, vale? Podían facelo en común, ou podían facelo individual, os maiores, onde, pois aquí están as instruccións, aquí había que facer a investigación de alguna das mulleres, e ías conseguindo estes cromos, vale? Tanto por facer investigación da muller como por facer lecturas, vale? Dos itinerarios lectores, e este de aquí abaixo só se conseguía así esa biblioteca municipal da Guarda a coller un libro. Entón a bibliotecaria da Guarda, pois, en complicidade sempre con nós para todo, super Marisole, super colaboradora, tiña estes cromos e o decir que era de Solanas lle entregaba para o pasaporte, vale? Para, vamos, o caderno de investigación. O pasaporte logo o ides ver que era como máis personalizado, vale? Está aí para que lo sabes. Vale. E ano pasado pensamos en que necesitamos pues, un pouco sair de todo o que nos estaba pasando e que tiveran pues, un mundo por diante diferente. Quen non coñece a Harry Potter, para eles foi espectacular. Os trouxen como máis significativo que non estaban as outras o Día da Paz, onde fixemos ese book e todo con plumas de todos os membros do cole, vale? Coa paz a vida de Maxia, les encanta, sobrevive todavía ali, moi ben. E logo tamén celebramos o Día do Amor e da Amizade, vale? Con estes tres amigos inseparables, todo o que supoñía e supón nos libros e algún que había visto as pelis e tal, nos máis pequenos non, de que supoñía esa amizade entre eses tres, vale? Na urna que vedes aquí tiñan que meter como a súa mensaxe de amor ou amizade para alguén, non se sabía para quen. Entón, o último día, cada un foi a coller unha pócima, vale? De amizade, que non estaba personalizada, que podía tocar, pois, calquera mensaxe. Tamén, les gustou moito. Vale, podéis ver un mes de ausencia na Biblia coa Maxia. Este foi o curso pasado, vale?
tamén unha ficha feita polos maiores recortando trozos de libros para ver como se vacío en internet. Pasamos muy bien, la verdad. Vale, ese foi o curso pasado. Ahora vos vou contar un pouco actividades que facemos todos os anos, depende do ano, llevamos enfoques diferentes. Sempre facemos feira do libro, vale? Desde o ano 15-16. A feira do libro, pois, temos que modificar o formato, lógicamente, neste último ano, pero consiste en que poden traer calquera libro da casa, a condición é que non este estragado, que non se xa nada que ti non queiras, vale? Ni un roto, ni nada. E tes un código de cor. Entón, se o libro está en moi bo estado, moi bo libro, pois tes un verde. Se é bueno, ten que ser adecuado á idade, vale? Facemos por ciclos, primeiro, segundo, infantil, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto, vale? Non vale estar en quinto e traer un libro de infantil, como se non me interesa, non vale. Ten que ser da tua idade para que os demais o queiran. Entón, tes un código de color e cando imos cambiando as exposicións, pois se toca os de infantil, sacamos todos os de infantil. Eso require un traballo previo moi grande en clasificar os libros, bueno, é unha liada moi grande, e se engano. Vale a pena, sí, pero dá moito traballo. O primeiro ano pecamos de ingenuas, podías cambiar todos os que quise, e a que me foi, porque o que me xodei, entón foi moi duro. Logo xa dixemos, non, hai que acotar un pouco, entón eran entre 3 e 5, vale? Hai que non quere traer ningún, porque non se quere desfacer de ningún, non pasa nada. Vale, entón nada, nos 4 primeiros anos fixemos así, vale? E que pasou? Que chegou o COVID, ese ano a 19-20 non podemos facer, o 20-21 había tanto medo, que non se tocara, non tal, non fixemos, e o ano pasado dixemos, pois imos volver a facer, porque non lo pedían. Non hai feira. Entón, voltamos a facer, pero por aulas. Entón, intercambiaron os libros, vale? Nas aulas e igual. Vos puxen ese cartel aí de quinta feira do libro, porque as miñas compañeras teñen unha carpeta solo de cartéis do curso pasado, vale? Anunciamos todo, tanto en redes sociais, que logo vos vou a ensinar os enlaces, o sea, as direccións, pero tamén na porta do cole, nos corchos, mandamos familia, nas ventanas. Queremos facer un concurso onde van moitos nenos, o baño. Poñemos o cartel ao baño, vale? Hai que, pois, porque o cartel que fos no medio do pasillo pasan moitas veces por ali que xa nin o leen, pero se hai un cartel no baño, miran a ver que hai. Entón, hai por aí un dossier de solo cartelería do curso pasado, todo o curso pasado, menos 2 ou 3 que son xa deste ano. Para non ser moi importante é moi chamativo. Logo, temos club de lectura, tanto de adultos, vale, como de nenos. Eses que vedes aí de nenos son os deste ano. Están divididos en 2 grupos. E nada, o club de lectura facemos na hora de ler e logo algunhas tardes. Sempre, bueno, hai varias opcións. Por exemplo, este ano empezamos con Antía Llano, vale? Plan de rescate, porque claro, era premio, dixemos, vamos a empezar por ela.
Logo tamén lle deixamos escoller. Botan o libro a ler, primeiro lemos as mestras do libro de lectura, a ver se hai citado, e logo pois adiante. Sempre teñen actividades, tanto se en papel, que hai por aí alguna na carpeta de, por exemplo, a señorita Buque, vale? De Leicia Costas, e logo tamén hai pois merenda. O ano pasado no de Harry Potter, que era un Harry Potter 1, pois había unha merenda máxica, vale? E eles colaboran dentro da casa traendo esa merenda, vale? E logo, no club de lectura de adultos hai mestras, vale? Aí está o Febel, hai nais actuais do cole e hai nais de exalumnos que non queren deixar o club de lectura. Vale, xa son universitarios, incluso algúns xa traballando, pero siguen vindo porque son dese club de lectura desde que eran pequenos. Entón, queren estar aí e, por suposto, as admitimos. O ano pasado fixemos unha actividade moi chula con Leicia Costas, levamos a biblioteca, o club de lectura de nenos estaba lendo o Neno de Lume e o de adultos lela Infamia. Entón, nada, estivo pola mañá cos nenos e ao mediodía fixemos unha comida aí nese trozo que temos patio sensorial con Leicia Costas en modo picnic, estivo moi ben. Vale, pasaportes. Tes unha carpeta aí solo de pasaportes. Escollín 5, vale, como os máis significativos. Entón, os podes ver aí. Vale, tamén vos quero decir que todo o que desexades e todo o que queirades podedes escribirme, é para compartir, o traballo está feito, vale? Entón, é unha tontería que outros pasen por o mesmo traballo, cando está feito, que o que eu quero que salga aquí e funcione. Entón, por exemplo, inventamos o código de Trinchi, que pasa por texto, onde por cada lectura xa sei que son moitas, se ven moitas, pero tamén daban pegatina, vale? Para descubrir o código, aquí detrás había que completar unha frase. Hai nenos que fixeron varios, porque tamén por os traballos da biblioteca, tamén podrían ter aquí. Vale. O ano de contos. Fixemos un álbum de cromos, vale? Cada vez que facías actividade sobre un conto, conseguías o cromo. Algúns teñen título, outros teñen unha fase do conto, outros tiñas que poñer ti, e aquí estaba por detrás a relación de contos. Nalgúna foto había un no medio do pasillo onde íbamos poniendo cada vez que descubríamos un conto novo. Logo, mulleres creadoras. Fixemos pasaporte, tamén está por aí, vale? Inspirado no outro centro, vale? Para conseguir tamén estas pegatinas de mulleres creadoras, pois había de mulleres científicas, educadoras, por suposto, vale? Inventoras. Vale, nada, de usos sacados de internet, totalmente. Vale. O ano pasado, Harry Potter, todos tiñan un carnet de pócimas. Cada vez que acababas un pasaporte, pois te picaban unha pócima. E ao final de todo ten un premio. Vale? Vas á biblioteca, uns anos facíamos unha tómbola, e outros anos, pois como ano pasado, era un chavero dun emoji. Vale? Un chavero de impresora 3D. Vale? Adaptado a infantil, onde a portada parece a mesma, pero no interior, por cada libro leído de infantil, daba igual se fora itinerario de non, poñían su sello, vale? E adaptado a primaria, onde tiñan que registrar lecturas, pois bueno, de un xeito un pouco diferente, non un típico resumo, vale? Pero este ano fomos máis alá e dixemos, veña, basta xa de registrar lecturas, porque sí, entón, infantil, este é o deste ano. Este ano traballamos os ODS, e o noso proxecto é o mundo que queremos. Entón, infantil ten que poñer sellos, nada, co título, coas súas familias. Primaria, cada folla exixe unha actividade diferente, vale? Por exemplo, unha carta ao autor do libro, por exemplo, cubrir un billete de avión, por que lugares pasas no libro, que máis? Cambiar o título, cambiar a portada, vale? Entón, os itinerarios lectores obligatorios por os titores, pois van aí, algúns empezou, é libre, pois empezar nas repliqueiras, bueno, que podedes ver. Voluntariado de lectura. Tamén participamos, os axudantes da Biblia non sei que faríamos en eles, vale? Porque etiquetan, poñen pegatinas, colocan, bueno, de todo. Son todos super
Mirad, os vou deixar ver un pouquinho, pero porque me queda moi pouco tempo. Tínhamos que facer un vídeo de como iba a funcionar a biblioteca co COVID, vale? No primeiro ano. Entón, os axudantes fixeron un vídeo, fixados ben na biblioteca, porque agora vos vou ensinar como está ahora mesmo. Cambiaron as normas, había unha entrada, unha saída, esa porta sempre estaba tapada con unha estantería. Entón, bueno, todo cambiou, vale? E tamén ensina, como logo vai estar colgado, tamén poden verlo, vale? Vale. E ensinan un pouco, pues eso, as quendas de préstamo, as zonas que temos na biblio. Vale, non só nos sale. Non sei se que pode acabar. O cargo dos primeros lectores, bueno, ensinan a zona da 3D, de toses por na voz, tamén formamos parte de arriba. Bueno, fixemos un vídeo como utilizar a biblioteca porque estaba pasando. Para madriños e padriños. Madriñas e padriños. Tamén participamos sempre no principio de curso, facemos no recreo unha convivencia onde o afiliado atopa o padriño, unha actividade. Este ano tiñan que encontrar o padriño que tiña o mesmo color de ODS e o mesmo número, vale? E xa temos as parellas feitas. Aproveitamos un recreo e logo merendan todos xuntos, vale? E logo facemos esas lecturas. Lecturas fora do cole, pois temos a Residencia de Maiores de Santa Tecla e a Escola Infantil Municipal que está pegada a Solanas, vale? Entón, bueno, preparamos contos e actuacións e ali. Vale. Temos un domo no patio sensorial, que é esa estructura, e tamén dentro pues, facemos lecturas. Vale? Ese ano de equipo de orientación, as miñas compañeras Isadora e Aire de SER, preparamos un conto de Atopareiros e lo botamos en é un sitio diferente, super agradable, e, bueno, pues gusta moito. Aparte das típicas contas con bocadillo, familias, pues o que vos decía. Que decía na Biblia o ano pasado? Pues esta muller, que é unha nai do cole, era, a este ano xa non, fixo, pues, xeo seco, vale? Dedicas a eso na Universidade de Vigo. Temos vido, pois, Guardia Civil, algún político, algunha peixeira que nos vai contar como facer o peixe cando venden no súper, pois, bueno. E logo, no final, cando podemos, facemos como unha convivencia. Esa foi de Rualdán, e as familias todos trouxeron pois, comida, nos ou postres relacionados co chocolate. E a verdad que fixo que espectacular e moi ben, verdad? Vale, participamos en creativas, temos moitos tabuleiros feitos para os escornagots, vale? Temos escornaocas, e logo, por exemplo, de xogos comercializados como Party, pois temos xa feito tabuleiro para funcionar cos escornagots. Vale? Hai veces no gimnasio, todos por o chan, e logo utilizamos moitos padriños para, en pequenos tabuleiros de escorna, pois, cos pequeniños de infantil. Tamén facemos de vez en cando, pois, búsquedas de códigos QR, tamén todos mesturados, vale, todas as idades, e a nosa impresora 3D, pois, bueno, foi estrenada na pandemia, non la pediron para facer máscaras, dos sanitarios, a parte, según embalada estaba, así foi. Para eso non la devolveron, xa estrenada, pero era o momento, era o que tocaba e aí está. E nada, por exemplo, un ano nos fixemos estos chaveiros de venezolanos. Vale, se estou acabando, O ano pasado entramos en Radio Naviglio, me quedan más. Entramos en Radio Naviglio e gañamos o premio de podcast, vale? A profe que había en cuarto, pois traballou moitísimo a radio con seus nenos de cuarto ano, fixo un podcast que podedes escoitar na página web de Venezolanas. Pois nada, era a Treboada de Cordomoque, vale. Radio Treboada existía xa no cole no ano 93-95, durante esos 2 anos. Logo deixouse usar. Ano pasado presentamos o proxecto e nos lo concederon e retomamos Radio Treboada, vale. Foi tamén para profes que viviron nese momento,
pois foi moi emocionante, porque retomar pois esa radio. Vale, ata aquí eran bibliosolanas como a veíades, toda colorida. Bueno, pois o plan día, gracias aquí a Sociedade de Bibliotecas Escolares, pois chegou unha votación orzamentaria moi boa, e que fixemos, pois, tirar o mundo. Xa sei que só non consiste só en eso, pero non necesitábamos ampliar, xa non cabíamos. Entón, pois, recollimos toda a biblioteca nunha semana, nos trasladamos, vale? E tiramos o muro. Entón, pois, bueno, foi unha reivindicación de moita xente, vale? Eu incluída como PT, pero mereceu a pena moi moito. Aí tedes, o traslado foi o salón de actos. Montamos a biblioteca no seu estado, pero para tirar e para ir adiante e seguir traballando cos préstamos, co pedido ano, vale? Incluso, dado que tiñamos aí na libro, aí no fondo instalamos o radio e montamos sin la terceira ni nada, funcionou a casa, vale? É un espazo que non estábamos usando porque o salón de actos nos podía, e montamos a biblioteca. Ainda estamos así, porque agora os vou ensinar como quedou todo ese espacio, vale? Tirando o tabique, pois, quedou todo o espacio así, coa pecera da radio aí, e o que fixemos xa 3 actividades co espacio así, diáfanos e móveis ni nada, que foi, pois, esa semana STEM, que tamén hai por aí un cartel onde facemos semana STEM, pois, con todo o cole, por quendas, fixemos a recepción e a Guagarima Leicia Costas, que nos fixera aí a súa exposición Menino de Lume, e antronte, esta semana, fixemos un programa de radio con Radio Emocionate, da Consellería, a cadena era así radio, e gravaron a radio aí nese espacio, vale? Con varias personalidades do povo, como alcalde, un productor executivo da serie que están rodando na Guarda, que tamén veo, pois, redeiras, que é moi importante na Guarda, como mulleres, e logo tamén un historiador, Miguel Villa, tamén na Guarda, e estrenaron tamén ese espacio para facer esa actividade. E logo, como non tiñamos que abrir a vídeo cara fora do cole, entón a unidade técnica e nos deu permiso para tirar ese portillo de fachada e facer unha porta cara exterior, porque aí estamos de cara ao patio sensorial, onde facemos moitas cousas que tiñamos que ter un acceso, e sobre todo tamén para as familias. Abrimos todos os días pola tarde, nos martes, é unha maneira de abrirla tamén desde ese seno, non? Vale, e esta, tiven que cambiar outra noite, porque chegaron onte os muebles a biblioteca, entón non podía deixar que non mirades isto, vale? Onte chegaron os muebles en pleno agosto, bueno, unha locura, pensando en ir para acá, e chegaron os muebles. Como ven, están por aí os operarios montando e todo, pero tiña que ensinarnos que eso, que xa chegaron, xa a ver se ese traslado pode ser pronto, e xa estamos, vamos, a ver, vamos. Vémonos pronto, podes vir a ver bibliosanas comunidades, escribir para compartir materiais sin problema, e nos atopades aí nas redes sociais, no blog da biblioteca e na página web. Vale? Non se escoita, por aquí. Bueno, ver un poquinho máis. Decía que agradecía a asesoría o convite para estar aquí falando do traballo. Nada, veño acompañada de Lucía, que non é a coordinadora da biblioteca,
cando falades con calquera que vos lle comentades, non? Que estades na biblioteca, a idea que teñen normalmente do vosso traballo, por mucho a mí me pasa, é que é unha cousa como moi silenciosa, moi tranquila, é nada máis ajustado da realidade. Nós tamén pensábamos que era algo así cando comenzamos isto, pero xa nos decatamos de que non funciona así. Para ilustrar un pouco esta idea, fixemos un pequeno libro, a ver se vos pasa o mesmo.
as batas, podemos facer de todo, desde unha loita de sushi, estaba aí nunha expo de manga, calquera cosa, montar cadeiras, mobles, facemos un pouquinho de todo. Pero máis importante non é o que facemos nós, senón esa escena final do vídeo, que o noso traballo final o que fai que os rapaces cada vez veñan máis a biblioteca e chega un momento que xa non se nos ve porque son eles os protagonistas da escena, non? Para esa escena precisamos un escenario que é este, que é a nosa biblioteca. Aí aparece fotos de como era antes e as fotos grande que é de como é agora. Pode parecer así, pola imaxe, que esa foto da esquerda é dos anos 70, pero non, é de hai 3 anos, únicamente 3 anos de diferencia. E para mí o cambio é abismal, é unha cousa espectacular e non se podería facer se non fose por investimento da asesoría, por esas partidas que nos están dando. Xa vedes que cambiamos o mobiliario por un marquixeiro que nos permite mover o que no anterior é imposible mover as mesas para poder facer distintos tipos de actividades, puxemos un proxector, pero bueno, a biblioteca xa está un pouco impregnando todo o centro, non é só ese hábitat. Agora vai nos falar un poquinho do día, do máis importante. Bueno, por moitas móviles e por moito cambio que pagamos na biblioteca, pero creo que o importante pois son os apoios, é dicir, o alumnado. Por iso, para ter alumnado e poder facer moitas actividades que nos vamos presentar agora, necesitamos captar alumnado. Por lo tanto, iso, en setembro, nada máis comenzar, o primeiro que facemos son campañas de movilización para ter os diferentes grupos cos que traballamos na biblioteca. E precisamos xente de todos os perfis e de todas as habilidades posibles. Necesitamos alumnos que lles guste ler, porque temos un club de lectura. Necesitamos alumnos que lles guste escribir, porque temos un equipo de xornalistas. Necesitamos alumnos que lles guste actuar, que lles guste presentar, porque temos encontros, certames e actividades nas que precisamos que apelen a voz cantante. Necesitamos alumnado que sexa hábil coa informática e coa audiovisual, porque creamos vídeos, non como nós, que non fan ben o vídeo. Necesitamos alumnos creativos, que nos den ideas, porque moitas veces a nos esgótansenos ou non sabemos xusto dar na tecla para que eles colaboren co centro. Entón, o que facemos é crear moitos grupos que nos axudan a levar todas as actividades que facemos na biblioteca. Entón, como podedes pensar, temos moitos grupos. O primeiro deles, é case a orixe de como levamos a biblioteca actualmente, é o club de lectura. Chámase os papalibros, empezaron a súa andadura hai moito tempo, non estaba no centro ainda, pero desde que comenzamos co plan, quixemos darle como un cambio, unha volta de tuerca, é facer que este sexa activo. É dicir, supoño que vos tamén coñecedes, non vou contar nada dos grupos de lectura, lemos un libro, quedamos, normalmente nos quedamos para xantar os martes pola tarde, debatemos o libro, falan do libro, que lles gustou, que non gustou, pero despois nos arrallamos algunha actividade relacionada co club que lles faga, como dicimos nós, mergullarse no libro. Entón, fixemos unha adaptación cinematográfica de La Mosca, que é por que vedes ali arriba. Facemos Cazas do Tesouro, como mi irmán vive na Repesa da Chimenea. Fixemos un vídeo con colaboración con Literatura Universal sobre Ramón do Valicián. Fixamos os encontros con autores que deles tamén son protagonistas, ou fan entrevistas, ou presentan algún traballo que fixeron. E, como son un grupo moi activo, como veredes, ao final de curso sempre damos como unha recompensa, unha saída, algo. En ese caso foi ir a Expotaco en Coruña o ano pasado, visitamos unha librería, puderon mercar o libro que eles quixeron, facendo unha especie de debate ali de que cal libro debíamos comprar para a biblioteca e cal. Outro grupo que nos dá moitas alegrías é a Xenzeta. A Xenzeta nace
levaban tempo no club de lectura, algún destes rapaces xa desde primeiro da ESO, agora están no bacharelato, o club de lectura ao mellor quedábaseles pequeno, pero eles non querían deixar o club, entonces o que lle propuxemos é facer un equipo de estudantado activo e dinamizador, como son de bacharelato saben traballar sós, coa nosa supervisión, pero sí, son máis independentes, crean actividades que son do seu interese, que moitas veces a nos escapa se non que é o que les gusta a eles. E o primeiro que crearon foi unha curta sobre a saúde mental nas adolescentes. Esa curta presentámola ao Festival Ollogoi, foi finalista, foi nominada finalista para o mellor guión nos festivales, de que vos falaremos despois, e a partir de aí crearon uns obradoios, unhas charlas, unhas actividades que puxeron en práctica este ano, o 10 de outubro, para conmemorar ese día da saúde mental dos adolescentes. E agora estamos con un concurso para o Día da Ciencia, un vídeo para o 25N, proxectos LGTBI, problemas con trastornos alimenticios, actividades que mellor a nos escaparían, porque non sabemos moi ben cales son as inquietudes deles, e así temos esa parte tamén coberta, colaboran. Temos outro grupo máis que é o equipo de xornalistas. O equipo de xornalistas xurde hai 2 anos, xurde a idea, hai 2 anos, a partir dunha actividade que nos propón o Diario Nós. Chamaron ao centro, dixeronnos se queríamos colaborar na Semana da Prensa facendo algunha actividade con rapaz. Daquela teñamos o club de lectura para París, porque éramos máis activos e collémonos nos recreos, e fixeron así algunhas actividades coas noticias, as partes das noticias, fixemos un xogo en o ano das geografías lectoras, fixemos un xogo de colocar as distintas noticias nun mapa. Estiveron traballando durante unha semana nos recreos, fixeron artigos, fixeron unha rolda de prensa tamén a un escritor que viñera neses días polo centro, e mandamos o xornal. Eles quedaron contentísimos porque estiveron unha semana entre ellas saindo as súas fotos no xornal. E dixemos, mira, isto gustanos, os pais gustalles tamén, os rapaces están contentos, podemos facer algo con un poquinho máis de percorrido para o ano. Entón montamos o equipo de prensa, que ese que está aí na foto da dereita. A principio de curso damos unha credencial, unha libretiña, que parece que xa son profesionais, e o que fixeron durante ese ano era contar todo o que acontecía no centro. Cada vez había unha excursión, eles iban, anotaban, falaban co profesor que organizaba, falaban cos rapaces como pasáxedes, cada vez que viña alguén ao centro, aí está Leticia Costa, fixeronle unha roda de prensa, preparaban as preguntas antes no recreo, turnábanse para falar, presentaban, eu son xornalista do grupo de prensa de Espiñeira, quería preguntarle. E nada, estiveron así durante todo o curso, e a final de curso contactamos con Fran Xieira, que é un bailarín que ten unha compañía de danza, que igual o coñecedes porque era o coreógrafo das Tanxugueiras cando foi o primeiro festa. Entón estaba así un pouco de moda, e quedamos con él na Praza da Quintana para facerlle unha entrevista. E claro, xa que tiñamos que ir a Santiago, dixemos que temos que facer algo máis, aproveitamos a excursión para facer algo máis. A catedral xa coñecía, así que, como éramos xornalistas, dixemos que podemos ir á Facultade de Ciencias da Comunicación con eles. E así foi. Avisamos de que íamos ir, e a decana e a vicedecana, moi generosamente, recibíronnos e fixeronnos un tour por todas as instalacións, comentaronnos todo o traballo que había e ensináronnos ese estudo de grabación que teñen, ese que está con fondo negro, e máis estudo de radio. E claro, os rapaces miraban para nós e dicían: en Espiñeira facedes moitas cousas, pero isto non o podedes facer. E nos dicen, como nos reten algo, facemos tamén. Así que este ano montamos igual non é, pero bueno, montamos unha aula de audiovisuais. Aí están xa os rapaces este ano traballando nunha especie de magazín que queremos facer todo o trimestre con distintas seccións culturais. Entón, unha vez no mes quedamos con eles, propoñemos o traballo, ibas a dedicar a deportes, ibas a facer a parte de recensión dos libros, o que sexa. Por exemplo, esta semana tivemos 3 rapaces de segundo da ESO
pasa por estes rapaces que son os técnicos que están pois aprendendo nos recreos con Carlos Justo Lobato, que é un profesor de ciclos que nos está axudando neso, que tamén está no equipo da biblioteca. Bueno, xa nos pasan un pipa, coas tomas falsas, sobre todo. Non sei como quedará o traballo final, non podemos ensinar nada, pero prometo, a verdade que prometo. E despois, pues, igual que Solanas, tamén temos un grupo de voluntariado que son os rapaces que nos axudan a poñer todo isto en marcha. Entonces, aquí xa notamos bandas, habilidades plásticas que teñen, Sofía, que se está pintando un boniño para a botica literaria, temos tamén a Emilio e a Uxía, que están axudándonos a copiar o Prado, facendo unha inauguración con danza clásica para un museo que fixemos. Están os nosos actores e actrices para o Día da Muller ou para as actividades de fin de curso, que fan os decorados, porque nos reloxos non seríamos capaces de facelo, e todas esas cousas. Presentadores, que tamén temos os presentadores dos certames literarios e dos concursos que facemos. E incluso reviven a mesmísima Safo, que veu ali a darnos unha visitiña na nosa biblioteca e a coñecer o seu lugar. Estes alumnos tamén forman parte da biblioteca porque sen eles moitas veces non quedan super vistosos e atractivas esas actividades que facemos. E o logo tamén. Sí, e o logo tamén está aí abaixo, tamén o diseñaron unha rapaza que non está con nós, que está rematou a secretaria, pero vamos, que son realmente activos, é dicir, a biblioteca é como, non sei, todo o mundo quer participar na biblioteca e todo o mundo ten oco na biblioteca, faga o que faga e se lle ben o que se lle dé ben. Intentamos que a biblioteca sempre teña un boquiño para todos, non solamente para ler, senón que para ler e para facer cousas para cada un. Ben, todos eses grupos dos que falábamos formámonos en setembro. E despois en outubro xa empezamos coas actividades. A primeira actividade que facemos sempre é a de formación de usuario. Aí vamos chamando grupo a grupo, a poder ser nas horas de tutoría, pero tamén nos senternos libres, así que, bueno, os niños seguimos encontrando, van pasando grupo a grupo pola biblioteca e explicámosle un pouco pois as normas da biblioteca, a CDU, en que consisten as etiquetas dos libros, todas esas cousas. Unha charla un pouco teórica, pero que despois pois sempre facemos algún xogo con eles. Aí están rapaces co papeliño levantado, porque facemos unhas preguntas, cada resposta é tipo test, cada resposta ten unha cor e levantan o papeliño. O feito de levantar o papeliño xa fai que a cousa sexa máis dinámica, que lle guste máis, además está máis calado porque non dá a cousa, así que propoñendo. Ao final da sesión o que facemos é darlle uns títulos e uns autores, que son eles os que teñen que localizarlos canto antes pola vida. Eso facémolo, pois, fixemos este ano de segundo a cuarto da ESO e tamén coa FP básica, primeiro e segundo. Pero para primeiro da ESO este ano fixemos un escape room. Son 30 rapaces, colocámonos por grupos de 5 persoas, creo que eran, e dábamos unha pista que teñan que desencriptar, pois un espello, un disco de criptografía, o que fose. Eso levábamos un libro, teñan que buscar o libro tiña outra pista que lles daba unhas operacións, un número de registro para chegar a un número, cada grupo conseguía un número e con eses números podían abrir o cadeado que nos permitía pois sair da biblioteca. Esa era a primeira das actividades que facíamos no curso, pero despois esa cousa se vai complicando. Normalmente ao principio de curso facemos un calendario e dicimos unha soa cousa ao mes, porque senón non nos dá a vida. Da igual que poñamos unha, ao final sempre veñen de fora, ou temos algunha idea, ou os rapaces piden algo, non nos dá a vida, pero intentamos hacer todo o que podemos. Coordinámonos cos departamentos. O ano pasado fixemos un traballo titánico que foi o Museo Concienciarte. Era un proxecto interdisciplinar e consistía, cando estábamos metidos nun contrato programa de sostenibilidade, aproveitando o tema e aproveitando tamén que había un Erasmus sobre turismo sostible, pois dixemos, imos
intentaba pois falar de algo relacionado co cuidado do planeta. Pois ben as energías renovables, a pegada de carbono, cada un intentaba desde o seu prisma da súa materia falar de algo disso. Pero despois, a partir dese traballo, os rapaces facían unha obra de arte contemporánea que reflectira un pouco o que estaban traballando. E todas esas obras de arte, espallándolas polo centro, e fixemos unha especie de museo. E aí aparecen algunhas das actividades. Por exemplo, nos cristais da primeira foto aparecen distopías baseadas nos versos do himno galego. Aí aparecen unhas vagas, unhas fotos, non se ve moi ben igual, son árboles taladas, non? Que se fixeron plásticas, preciosísimas esas caixas de literatura universal, que eso podedelo facer, ainda que non sexa por billete, están feitas con materiais de recupallo, e van acompañadas tamén dun textiño que se sacaba dos libros, cando ali vedes o Principiño, o retrato de Dorian Gray, pero había en bioloxía, que fixeron unhas cianotipias que representaban plantas que estaban no Camiño de Santiago, en un traballo conjunto con religión, porque falaban do Camiño de Santiago como unha ruta de turismo sustentável. E así moitísimas máis. Estaba repartido por todo o centro, e despois facían os rapaces, os que están na primeira foto con papeliño, eran voluntarios da biblioteca que facían visitas guiadas por todo o percorrido. Colaboramos tamén con outros departamentos, por exemplo, Orientación, que está agora facendo un traballo con nós sobre saúde mental. Empezamos coa cortametraxe, esa que falaba antes de Lucía, de Xerceta. Este ano quixemos facer algo máis con iso, porque os rapaces demandan tamén, estamos vendo moitos problemas tamén de ansiedade, de clases, e algúns protocolos, e, bueno, hai problemas, vemos que cada vez hai máis, e pensamos que é importante falar disto. Estamos facendo actividades en titorías, charlas nas bibliotecas, están aí unha psicóloga que tratamos para ese día. E, bueno, queremos facer máis cousas tamén sobre trastornos alimenticios, a segunda vez. Hai un traballo de informática que vai formar parte tamén do magazine de jornalistas, que é sobre a comunicación informacional. Vamos a falar das vías que somos, tamén das contraseñas seguras ou da procura efectiva en Google, en Internet. Bueno, outras actividades, como en inglés, que non facer por todo como en inglés, que fixeron unha dramatización para mandar a estranxeiros. Outro grupo que tamén traballamos moito con él é a Comisión de Bioditas, que traballa sobre os dereitos dos animais, e que teñen un recuncho especial na nosa biblioteca, e que foron os que debuxaron esa árbore tan bonita nunha columna da biblioteca. Fan actividades na biblioteca de Buscando, como esta asociación documental ou unha performance en visión por rapaz. Coordinación coas familias, pois aí é o noso punto verde. Sei que en primaria é máis fácil, máis doado colaborar con elas, en secundaria estamos costando un poquinho. Fixemos enquisas a ver de que xeito podían eles colaborar, pero é difícil. O ano pasado conseguimos cambiar a perspectiva. En vez de pensar nas familias como pais dos nosos alumnos, pensar neles como expertos nalgún tema. Entón, aquí aparece unha farmacéutica e unha enfermeira que participaron nunha actividade que lle chamábamos Llévame al huerto. Era aproveitando a partida esta que hubo de libro informativo que nos chegou a todos. Pois dixemos, estaban facendo as charlas das lutas meñas nos centros, estaban falando dos rapaces de sexualidade, era un tema que les interesaba nese momento, e na biblioteca non había libros disso. E dixemos, pois mercamos libros sobre sexualidade. O problema era que os rapaces non querían coller os libros da biblioteca porque lles daba vergoña pedirlo a un profesor. Entón, montamos un stand no que os propios voluntarios da biblioteca eran os que prestaban. E funcionou. Había xente que nunca fora a biblioteca a coller un libro, e que coller os libros
paso, pois se había algunha dúbida que os rapaces lle preguntaron, elas solventan. Colaboramos tamén con concellos, principalmente, que hai unha obra de teatro para a muller, que fala de Antonia Gutiérrez, que era unha muller que conseguiu que as mulleres fosen á Biblioteca Nacional, que tivesen acceso á Biblioteca Nacional, porque hasta entón estaba limitada únicamente para homens. Colaboramos con a Biblioteca Municipal tamén, moi fatal de tempo, un grupo de traballos temos con todos os centros de primaria e secundaria de hoy. O ano pasado fixemos un obradoiro de ilustración e fixeronse dúas exposicións coas ilustracións que fixeron os rapaces. Cada centro mandaba as súas, todos os centros contaban a exposición, todo grazas á Biblioteca Municipal. O ano anterior fixeron unha edición dun libro de ilustración tamén que fixeron os rapaces. E ademais de todas as colaboracións, pues, tamén colaboramos con outros centros da contorna. Bueno, primeiro está un grupo de préstamo interbibliotecario da comarca do Barbanza, donde temos un grupo de WhatsApp donde nos prestamos libros entre centros, onde tamén xorden ideas como un encontro de clubs de lectura. Entón, agallamos aí unha saída a Rianxo, que foron as asociacións do primeiro ano, con todos os clubs de lectura que quixeron participar, Beira, Boiro, Douro, Rianxo, e xuntáronse, xantaron, compartiron experiencias, fixeron xogos na vila de Rianxo, fixeron así un pouquinho a vila. E despois temos o Festival Ollogoi, que é un festival audiovisual de cine escolar moi importante, que se fai en Boiro, e que aí están os nosos xentetas coa súa nominación da súa curta. Relacionado co festival hai unha sesión de muchachada ao Ollogoi, onde rodan eles unha curta durante unha mañá, e aí colaboramos co Instituto da Arzúa, mollarnos en un caminodito pola actividade. Isto é importante porque o que solemos facer os libros, todos os poemas, todas as obras que nos traen nas nosas mans, o que facemos é mergullarnos nos libros, que non solamente o lemos, senón que facemos cousas con eles. Entón, tanto na club de lectura como na biblioteca en xeral, facemos actividades. Cando veu Andrea Macías ao instituto, fixeron preparar unha entrevista ao grupo de xornalistas, preparamos como a estación na que se desenvolve o libro Europa Express. Fixemos un videopoema do poema de Pis de Olga Novo, que o vedes na parte de abaixo, que enviamos como outras actividades como a traducción a linguaxe de signos de aprendizaje, porque fixo con nos unha videoconferencia. Teatralizamos un dos episodios de Remate de Nota Jaraville, cando visitou o centro para ser xuiz un dos nosos certames de literatura. Preparamos tamén o trailer de Remate. Non nos olvidamos dos clásicos tamén, porque ainda que non estén aquí, agora traballamos con Gabriel García Márquez este ano fixemos fotopoemas de Benedetti. Tamén resucitamos a todos os grandes científicos que aparecen na obra Silencio de Agustín Agra, que xa que estamos no mes de novembro recomendamos sobre todo para cursos altos, bacharelato, cuarto da ESO, porque é unha obra que xa viu que les gusta moito, son contiños pequenos. É dicir, todas as obras que caen nas nosas mans, que facemos algo con eles, porque queremos que, volvemos a repetir, non eles son os protagonistas, e isto é o que máis nos gusta. Eles leen o libro porque saben que despois van facer cousas e teñen que saber de que vai. Imos máis, porque xa imos pasar isto rapidinho, porque isto concede a todos, hai que facer de vez en cando conmemoracións. Ao principio facíamos todo o que había, nacimientos, falecementos, hai 15 anos que se publicou, non sei que xa non nos dá a vida para tanto, pero claro, chega a Nadal, algo hai que facer, que era Samarín, algo
que facer. Aí tendes unhas fotos de os nosos anxos do Espiñeira, que era así como de tarxeta de Nadal. Un obradoiro de empaquetado combustible que fixemos o ano pasado por Nadal tamén. En Samaín sempre facemos algunha exposición de libros de terror, fixemos unha actividade de escrita que eran recordatorios fúnebres, unhas historias curiosas que buscamos por aí, unha sesión fotográfica con paparazzi que nos contaban a súa cabeza, o día da árbore, regalamos pedaciñas con uns niños que mesmos debuxaban un obradoiro kawaii. O 11, unha actividade moi recomendable como Historias de Espinosa, veo o centro e fixo un recital poético con música no que ademais contaba a historia de mulleres científicas. Bueno, unha pasada esta actividade. Recomendo moito se podedes, Historias de Espinosa, para a ciencia. Bueno, o Día da Ciencia, que en todos os centros aí colaboran moitos departamentos, de matemáticas e o que organizamos nós. O Día do Libro, sempre facemos algo, este foi hai 2 anos, juntamos máis de 40 saúdos, foi zapatero. Contactamos con xente de todo o planeta, intentamos, eran as geografías lectoras, intentamos encher todo o mapa con saúdos, fixemos unha versión interactiva que podedes ver por aí, con todos os saúdos, todas as biografías de todos estes autores e moitos máis que non aparecen aí. Incluso chegan ilustracións tamén, cartas, fotos, bueno, de todo. Foi impresionante, fixemos unha exposición con libros, ensinamos por grupos tamén, facíamos unhas visitas guiadas. Concursos tamén hai, o torneo de xadrez é un clásico xa no centro, levamos 7 edicións, os rapaces gustalle moito porque compiten contra profes tamén, iso sempre gañar un profe, mola. O concurso de lectura en voz alta foi o que me gustou na asesoría, que fixemos 2 edicións, compiten por grupos de ESO. Bueno, por Samaín sempre facemos algo, concurso de fotografía, moitas cousas. Sí, nada, e para finalizar, pues que é importante que todo o mundo coñeza o que se fai nos nosos centros e nos vosos centros tamén. Aí podedes ver, bueno, utilizamos primeiro o blog, onde están todas as actividades máis explicadas e mellor explicadas que así, xa que utilizamos a entrar e a mirar por aí o que hai por aí. E despois tamén utilizamos as redes sociais, porque en secundaria é básico, como diredes, pasan moitas horas no Instagram e moitas horas no TikTok. Ahora, bueno, nos presumimos, sempre decimos que presumimos deles, eles tamén nos gusta presumir por todo o que fan, cada vez que a asesoría, ou cada vez que un autor o que traballamos, ou cada vez que un centro le dá un me gusta, eles ven como dicindo, guau, profe, vistes que esto que Javi non vieta, que todo o que facedes non é tontería, moitas veces eles pensan que o que fan no instituto é, bueno, pero realmente eles non saben que agora aquí nos están 40 personas a mirar o centro. Entón, é super importante que os pagados protagonistas, canto máis protagonistas son, máis se meten na biblioteca, e iso, que nos encanta presumir deles, e eles tamén presumen de estar na biblioteca.
A nosotros infantil, a los